Hola, boa tarde. Vamos a comenzar xa o último acto, o acto oficial. Esto sabimos do noso encontro poético e musical, e agora vamos a empezar co acto de entrega da Coroa de Louro. Vai a ser en este orden. Primeiro vai a cantar, por si acaso chove, a coral o himno de Portugal. Logo despois vou a falar eu sobre este acto, e logo falarán as autoridades. E logo despois, ao final, Ana Ortiz e eu levaremos a corona de louros para poñer diante do busto de Camões. Así que, maestro, cando queis. ¡Viva Portugal! Bueno, meus amigos, esta primeira parte do himno da portuguesa, un himno guerreiro feito alá en tempos da monarquía polos republicanos, que fixeron unha obra de teatro. En esa obra de teatro puxeron este himno escrito por un militar e historiador, Mendonça, musicado por Kate, que logo despois, cando chegou a República, o colleron como himno da nación, porque este non era o himno da nación en 1890, cando foi o ultimátum inglés, cando Portugal quería unir Angola e Mozambique e facer o mapa cor de rosa, e o Cecil Rhodes, o que fundou Rhodesia, non lle deixou. O Estado inglés
lles fixo un ultimátum, non sei por que os portugueses queren ven a Inglaterra, nunca entenderei, lle fixo un ultimátum e lles dixo, os meto a escuadra teso para arriba se unides Angola e Mozambique. E entón, en rebeldía, por eso di contra os cañóns, en realidad decía contra os bretões loitar, pero bueno, o endulzaron un pouquiño e puxeron cañóns. Estamos na última parte deste acto, hoxe, como sabedes, é 10 de xuño, Día de Portugal, Camões e as comunidades portuguesas. E vou a falar pouco, cousa extraña en min, pero vou a falar pouco. Pero vou a facer un pequeno anuncio. Temos o Día de Galiza, 25 de xullo. Temos o Día da Patria Mártir, 17 de setembro. Temos o Día da Lingua Galega, 17 de maio. Temos o Día da Fala Portuguesa, 5 de maio. E non temos ningún día dedicado á emigración dos galegos a Portugal e a lusofonía. Bueno, decirmos que creamos unha comisión no Centro Portugués con emigrantes, descendentes de emigrantes galegos en Lisboa. Eu o día 16 volvo a Lisboa para rematar esta actividade e vamos a decidir en ese comité un día da emigración galega a Portugal e a lusofonía. Escolleremos a un persoeiro, temos en este momento unha dúcia de persoeiros para escolleremos un persoeiro e o día do nacemento ese persoeiro será por sempre o día que fagamos ao seguinte persoeiro, para recordar a emigración galega. Unha das características que temos con Portugal, a emigración, somos unha nación de emigrantes, temos a saudade, temos a fala, temos o territorio, temos a emigración, entre pouco temos todo. Entón vamos a dedicar claro, non somos o Centro Portugués, vamos a dedicar o día aos emigrantes a Portugal e a lusofonía, pero que enelo queremos lembrar a todos os emigrantes que hai no mundo de todas as nações, en este momento con unha cousa bastante complicada. Despois, antes de final de mes, lle pasaremos a nota ás correspondentes autoridades para que nos den a aprobación, porque sempre temos que facer as cousas coa aprobación das autoridades, hai que ser respetuoso. Si nos la dan, o faremos. Si non nos la dan, pois que vamos a facer? Así que vos vou a pasar a vos a pelota. Vale? Veña, e agora ten a palabra o amigo Raúl, que como sabedes é o gran inductor das actividades do Calvario, da Asociación de Veciños do Calvario, que a temos semiada, dito sea de paso, cunha freguesía de Portugal, con Alborse, que estuve a fai unos días na festa deles. Raúl, cando queira. Bueno, moitas gracias a todos e a todas, moi boas tardes, vou a ser moi breve. Gracias ás autoridades, a Ortiz, María Lago, a todos en xeral, non vou a nombrar porque senón deixo a alguén atrás. Gracias a Bernardino, que sempre nos lía na Asociación de Veciños, estamos encantados de que nos líe, sempre vimos a participar neste Día de Portugal, e é certo que decía, estamos irmanados, ensemiados, eles, coa freguesía de Alborge, no Concello de Ansiao, e encantadísimos, os visitamos todos os anos para as súas actividades, eles a nós, e se establece unha relación, uns vínculos de amizade moi potentes. Eu non teño moito máis que decir, deixo as autoridades que seguramente terán moito máis que falar, e darvos as gracias a todos, e a Bernardino especialmente. Moitas gracias a todos. Ben, ora damos a voz ao representante do Partido Popular aquí en Vigo, Miguel, para que nos dixa unhas palabras. Bueno, pues moitísimas gracias a todos por a vosa presencia, sobre todo por esta invitación para compartir e festexar máis que nada a gran veciñanza, non, entre dous países, non, entre Portugal e tamén a Comunidade Autónoma de Galicia, que temos unha historia en común, temos cultura en común, temos un idioma en común tamén, e sobre todo esa boa veciñanza que nestes tempos tan convulsos noutros lugares, pois hai que porla en valor, non, e hai que festexala. Me parece que datas como esta e actos como estes pois poñen en valor o que fomos, o que somos e o que temos que seguir sendo, non, como veciños, e como ese pasado que temos en común e un futuro aínda moi vencellado, non, a continuar, como amosan tamén que non existan a día de hoxe pois esas fronteiras físicas, non, que a liña que separa Portugal, a raya que separa Portugal con Galicia a veces esa inexistente, non, nese camiño a profundar, nesa simbiose entre os galegos e os portugueses, a que sigamos avanzando nesa unidade, non? E máis nada, moitísimas gracias a todos. Que toca ahora o turno a María Lago, non?
vereadora, representante do Partido Socialista Obreiro Español e vereadora tamén no Concello da nosa vereadora de turismo, con cual pode facer moita publicidade de ese gran turismo que temos en todo o Atlántico Ibérico, todo o Atlántico Ibérico está unido. María, cando queira. Lo primero, muy buenas tardes a todos, gracias por vuestra presencia. Quiero disculpar al alcalde de Vigo, que quería venir a este acto, pero debido a agenda previa, pues ha sido imposible. Felicitaros en este día tan importante para Portugal y nada, que paséis buena tarde. Que como o tempo está como está, imos a toda velocidade, non sexa que teñamos que sair correndo. Bueno, ora vai a pechar o acto a representante do Goberno da Xunta da Galiza, Ana Ortiz, representante en Pontevedra do Goberno da Xunta de Galiza, e grande amiga deste centro, teño que decirlo e reconocerlo, e grande amiga deste centro que sempre nos está botando unha man e sobre todo sempre está presente en todas as nosas actividades. Ana, como meu obrigado, cando ti que irás tes a palabra. Moitas gracias, Bernardino. Falai de castelanos e de portugueses porque españois somos todos. Estas palabras de Luís de Camões, o máis importante poeta do noso país veciño, fai máis de 5 séculos e hoxe ten moitísimo sentimento, moitísima decirllas en esta praza de Portugal, na cidade de Vigo, que é a cidade máis portuguesa de toda España. Para nós é un placer que nos convidades a este acto, xa o sabes, Bernardino, vemos de encantadísimos. Para nós é un día importante para Portugal, un día importante para Galicia e, por suposto, para a nosa cidade de Vigo. Sin máis, moitísimas gracias a todos pola asistencia e non vou me liar moito máis porque en calquer momento empeza a chover. Moitísimas gracias a todos. Bueno, meus queridos amigos e amigas, ora como fin de acto colocaremos, como todos os anos, unha corona de louros diante do busto de Camões e agradecervos a todos que está primeiro o grupo poético e musical portugués, Canta Catro, que tuvemos 2 horas de música e poesía no noso centro, despois da misa, porque claro, como un católico, pois vai e pide que xa xa unha misa, o que quera vir que veña, pero eu organizo unha misa. Entón estuvemos ali, fixemos unha misa en portugués e en galego, que rezamos en portugués e en galego, que se cantaron os salmos, a nosa salmista, e hoxa vamos a colocar, despois tivemos ese momento que queremos agradecer a Culturando, o noso equipo de vídeo e de son, que podedes entrar en internet, visitar Culturando, que sempre está con actividades culturais de Galiza e agora de Portugal e de Galiza, mellor dito, e tamén ao grupo, hoxe non pudo vir hasta aquí Grasa porque ten un problema ao camiñar e quedou no centro, non? Pero a Grasa e o grupo de Ourense, onde está o meu querido amigo Abelino, bueno, e o grupo de Ourense, que tamén estou presente no acto, porque nós temos un grupo de poesía, de música, unha coletánea onde todos os anos, eu sempre fui un recreante e nunca mando os meus poemas, pero sempre que me acaban de acusar, dito sea de paso, pero sempre facemos todos os anos un par de libros de poesía de Galicia e Portugal. E agora vamos a colocar a coroa de louros e xa damos por finalizado o acto. Moitas grazas por a vosa presencia.